O Sindicato Labrego Galego xa prevía que o 2012 ia ser un ano difícil para os gandeiros e parece que así é, xa que as empresas anuncian baixadas do prezo do leite para os vindeiros meses. Estamos tendo un ano bastante complexo por moitos motivos. O primeiro, o que arrastramos sempre, que son precios baixos do leite, coa subida de costes. E segundo, que co cambio de administración, tanto no Ministerio como na Consellería do Medio Rural, pois estamos un pouco, casi sin administración nestes momentos. É dicir, a xente está firmando contratos sin saber que vai pasar coas organizacións de produtores lácteos, porque non a estas alturas non sabemos aínda si se van efectivizar ou non se van efectivizar para a próxima campaña que empeza no mes de abril. Estamos casi en febreiro, co cal é bastante complicado. Entón, a xente está firmando uns contratos cun precio que, aínda que as industrias digan que está referenciado aos do observatorio, pois para os gandeiros e gandeiras vai sin precio, e agora, para colmo, topámonos con que as empresas están anunciando baixadas de prezo para os próximos meses. É dicir, temos por agora temos noticias de Celta, de Río e de Celega, que están falando algunhas dun céntimo xa para xaneiro, un céntimo para febreiro ou 2 céntimos xa na primavera. Empresas que recollen parte do leite que se produce na comarca, polo que os gandeiros desta zona veránse afectados por esta baixada de prezos. Cuestión que empeorará a situación actual na que se atopan as explotacións onde seguen a subir os prezos de carburantes e pensos. Os marxes xa están nestes momentos moi axustados e anunciando baixadas de precio. Desde o noso punto de vista, sin que sempre se fala do precio de mercado, pois no precio de mercado, isto que falan sempre Administración, Industria, Unión Europea, por nestes momentos non hai nada que implique que teñan que baixar o leite ás industrias, porque pois sigue habendo necesidade de leite no mercado, que nos falan, pero tamén como a política ir cara á liberalización do sector absoluta, o problema é ese, que na liberalización vai haber meses que se cobre un pouco ben o leite e o resto dos meses seguramente cobraremos pois a uns precios moi baixos, tal e como está pasando nos países que xa teñen liberalizado, como Estados Unidos, Nueva Zelanda, ademais, que os precios medios do ano son moi baixos. O prezo medio en Galiza, segundo o Observatorio do Leite da Xunta de Galicia, no mes de novembro é de 31 céntimos de euro, pero a baixa faise segundo o prezo base que teña cada empresa. Cada empresa faino según o precio que teña, según o precio base que teña cos seus gandeiros e gandeiras, porque non é homoxéneo o precio, é dicir, Celta paga un precio, Río paga outro, Celega paga outro, non é homoxéneo o precio que están pagando as industrias, cada industria paga o que lle parece, é dicir, e a dos contratos é Leite Río firmara un contrato a 5 anos para a Lei Manatura, que era un contrato con moitos requisitos para os gandeiros, e no precio poñía que sería o precio medio da empresa máis unha cantidade, co cal o precio medio da empresa non a sabe nin os gandeiros, nin nós, nin a sabe ninguén, non sei se sabe a administración, pero o precio medio da empresa non. Unha situación que, de non mellorar, o sindicato non descarta convocar movilizacións. Nos estaremos vixiantes na Mariña de Lugo, que é unha donde recollen moito Celta, tanto e Río, pois a xente, a mellor estáse plantexando facer algún tipo de movilización por esta baixada anunciada do leite nesa zona, porque é unha zona que sigue sendo moi gandeira e que recolle moito leite. Nos aquí tamén nos plantexaremos a ver as industrias que máis recollen o que están anunciando, e plantexaremos falar cos gandeiros e coas gandeiras a ver que é o que queren facer, evidentemente.